Benvidos a Na Volta de Folla, o podcast de Manuel Gago arredor das sorpresas, os retrincos, os achados e as emocións que nos transmite o pasado de Galicia cando nos achegamos a él. Na Volta de Folla é a versión sonora dos contidos que habitualmente publico en redes sociais ou noutro tipo de formatos. Aquí non hai un guión previo, basicamente guíome por eses contidos, ampliándoos, explicando alguna cousa máis. A idea central é que isto sexa unha conversación directa entre ti e máis eu, como se estiveramos alrededor dun café, falando alrededor de todas estas historias que nos apasionan a ti e máis a min. A historia de hoxe é a conexión galega de Merlín. Como sabes, Merlín eu creo que é unha das figuras literarias máis vibrantes, máis enigmáticas da literatura medieval. Durante moitísimo tempo pois considerouse que a aparición desta figura, que digamos que ten a súa primeira aparición estelar, cobrando unha relevancia a nivel europea a partir da historia dos reis de Britania de Geoffrey de Monmouth, un autor británico, un grego, que despois posteriormente incluso faría un libro monográfico dedicado a Merlín. Merlín, digamos, hoxe en día temos moito a idea del tal e como coñecemos dos filmes, ese Merlín moi druidesco, ese Merlín moi adiviño, pero hai que dicir que na literatura medieval a visión de Merlín foi moito máis diversa, e sobre todo a capacidade que tiña Merlín era de ser adiviño, é dicir, Merlín era capaz de ver o futuro, pero en algunhas versións, incluso do propio Geoffrey de Monmouth, é un home casado, é un home que está encardinado do mundo, pero que de vez en cando pois ten como accesos de tolemia, non? Desaparece no bosque. Digamos, esa figura foi tan tratada por tantos autores diferentes da materia de Bretaña en todas as partes de Europa, en Italia, en Francia en gran medida, pero tamén na Península Ibérica e en Galicia ademais, como sabes, a materia de Bretaña gozou dunha singular presenza e éxito, é dicir, sabemos que se lía moito e tamén sabemos que moitos cabaleiros medievais pois incluso tiñan os nomes dos cabaleiros artúricos un pouco en relación homenaxeando pois esas historias que debían escoitar moitísimo nos salóns e nos pazos. Pois o que sucedeu é que chegou a representarse de maneira moi diversa. Co tempo foi evolucionando. A historia que hoxe imos a contar está ambientada na Idade Moderna, é dicir, no período que vai entre o século XVI e finais do século XVIII, o antigo réxime. Nese momento, na Península Ibérica, Merlín continuaba vivo na literatura, especialmente na literatura teatral, na literatura dramática, figuraba como personaxe, pero era xa un criado. Teño a impresión de que a Igrexa Católica pois debeu influir moito nisto, é dicir, debeu rebaixar o estatus de Merlín de conselleiro de reis pois a criado de cabaleiros dos protagonistas destas novelas, destas comedias. Era un criado pois máis ou menos habilidoso, non? Entón, así aparece, por exemplo, en textos de Cervantes, curiosamente Merlín tamén aparece no Quixote como adiviño no propio Quixote, pero en comedias de Cervantes aparece como criado, pois noutras tamén, é dicir, por exemplo, nas de Vélez de Guevara aparece tamén como criado, non? Un criado máis ou menos espabilado. Pero nesta historia ímonos ir a outro reino peninsular, a Portugal, non? Portugal no século XVIII. O primeiro que quero dicir é que hoxe perdimos un pouco a memoria de todo o que xogaba popular daquela en Galicia, porque podemos ter un pouco, algunha xente pode ter a idea real de que efectivamente os galegos emigraban moito a Portugal, pero non só emigraban, digamos, os labregos traballadores, senón que había un fluxo continuo de artistas, de intelectuais, había unhas relacións intelectuais moi relevantes entre Galicia e Portugal, e iso que, digamos, a relación quedara moi
moi mancada tras a Guerra da Restauración. É dicir, esa guerra que sabes que no século XVII, pero que despois tamén tivo, bueno, algúns episodios na sucesión entre Austrias e Borbóns a principios do século XVIII. Esas guerras fixeron moitísima fenda entre Galicia e Portugal. É dicir, antigas relacións familiares e sociais que existían pois quedaron pois bastante cortadas. A fronteira realmente volveuse moi forteira neste momento, pero sí que había unha certa experiencia de Galicia. Entón, hai unha comedia que se estreou en Lisboa en 1741 e que despois acabaría tendo unha vida bastante longa e, por exemplo, vai a ser moi utilizada no Brasil e atopada no Brasil nas festas de celebración da coroación de Xosé I en 1781, 40 anos despois. É dicir, daquela as comedias e as narracións duraban moito tempo, non como se que son case como de papel de tirar, non? Papel son case como papel albal, é dicir, tiranse, úsase e tírase. Pois ben, daquela esta comedia que era O encanto de Merlín, pois é a típica comedia de enredo que a xente disfrutaba e gozaba porque había viaxes exóticas, había enredos sentimentais amorosos, pouco estas comedias do século XVII e século XVIII que eran moi divertidas, non? E aí aparece un criado que é Merlín. Pero é un criado que ademais é moi espabilado, gustalle os xogos os trabalinguas, gustalle os xogos de palabras e incluso é capaz de enredar e xogar, é gracioso, xoga un papel de gracioso, é unha figura, hai que dicilo, positiva. Isto é importante porque a presenza e o estereotipo dos galegos no Portugal do século XVII e XVIII é tan negativo como en Castela. A veces tendemos a esquecernos isto, pero é tremendamente negativo. Pero non é o caso deste Merlín. Ademais de que é enxeñoso e de que sabe falar da lingua e sabe desenvolver e solucionar os problemas causados polas intrigas do seu amo, ten ademais capacidades máxicas. E, por exemplo, a ver se che soa isto, ten un anel máxico que cando pois volveste invisible, non? É dicir, ten unha desas capacidades e de feito Merlín pois vai cambiando de forma, de persoa e de personaxe pois ao longo de toda a comedia. A comedia é moi divertida, teño que dicilo. Ben, pois resulta que hai un momento no que Polidoro, que o seu amo, pois insiste para que lle diga exactamente de onde ven. E hai un momento moi bonito que el di que declara ser nasidizo de Monzón, é dicir, o que hoxe en día sería Monzón, na Ribeira do Miño, frente a Galicia, e ademais incluso declara que lá me ven un avó das partes de Lugo, é dicir, que ten unha avoa que ven das partes de Lugo. Fíxate que non precisa precisar que Galicia, é dicir, supoñen que o público lisboeta vai a saber o ver a comedia que este home, que este Merlín é galego. Por qué? Porque incluso hai unha anotación que puxo o escritor da comedia que di que Merlín en ese momento el ten que aparecer vestido de galego. E vos diredes, que significa vestido de galego en 1741? É dicir, moito antes de que se consolide a idea de traxe regional. Por exemplo, agora mesmo eu, onde estou grabando, estou vendo, teño colgado na parede un grabado precioso do século XVIII da representación de galegos, que un galego que ten ese controvertido pantalón que parece unha saia, que hai moita discusión con el, e dice, parece que está bailando cunha saia. Un día, se queredes, vos falo del. Bueno, pois entonces atopábamos a Merlín en ese lugar, vestido de galego, vestido dun xeito que non sabemos cal é, pero que os lisboetas coñecían nese momento, sabían perfectamente como tiña que ir vestido de galego, non hai máis indicacións. E en ese momento sucede algo fantástico que estudou Rosario Álvarez, a que é actual presidenta do Consello da Cultura Galega e que ademais é unha enorme especialista en dialectalismo, entre nas variantes do galego, da súa relación co portugués. Rosario Álvarez é capaz casi de determinar a parroquia da que ti ves escoitándoche falar un pouco. Entón, ela decatouse que nese momento na comedia o personaxe cambiou o xeito de falar. Entón, empezou a falar con trazos miñotos, é dicir, con trazos do norte de Portugal, pero tamén con trazos de por riba do norte de Portugal, é dicir, por riba da fronteira do Miño, é dicir, con trazos netamente galegos que se combinaban con trazos miñotos. É dicir, iso que dicía a personaxe de Merlín, de que el viña sendo que nacer en Monzón, pero que a súa ascendencia procedía de Lugo, a través da súa avoa, fíxate vos no tema de que a través dunha muller, é dicir, ele é un mago, ten poderes máxicos, eu
creo que eso está relacionado. Entón, a partir dese momento, pois ele indica que en la forma de falar está facendo unha especie de forma de falar cruzada entre o norte de Portugal, entre a zona do Miño e a zona de Galicia, non? Entonces, dunha sofisticación tremenda, non? Bueno, pois isto é moi curioso porque non é exactamente o estereotipo dos galegos, aínda que sí parece que nos encaixa un pouco con esa idea dunha Galicia un pouco máis misteriosa e máis máxica que despois se vai configurar no século XIX, no século XX, pero quizáis tamén ten que ver coa viveza ao mellor que sabemos que existían das historias do mundo artúrico, ou igual que tamén existían de maneira moi viva as historias de Roldán no mundo popular, e incluso, aínda que en ese momento se amorraron un pouco as historias da Guerra de Troia, é dicir, en Galicia recibíamos historias quedábamos con todas as historias que había, en parte porque as adaptábamos a nosa propia realidade histórica. Entón, a pregunta é por que Merlín é galego nesta historia? É quizáis algún tipo de recordo do tremendo auxe paixón que tiñan as historias do mundo artúrico no occidente peninsular ata ese momento? Pois non o sabemos, non? Non sabemos a que se debe, pero o dato está aí, non? Xa para rematar, quero pensar unha cousa que seguro que os máis cunqueiriáns dos meus dos ointes pois estaredes pensando, non? Porque claro, Cunqueiro crea un dos Merlíns máis bonitos e máis chulos da literatura europea do século XX, non? Que o Merlín de Merlín e familia, que vive na terra de Miranda, un trasunto do norte de Lugo, non? Entón, a pregunta que nos facemos Cunqueiro, que era un home moi conectado, un home de enorme erudición, que tiña moitos amigos portugueses, e logo el sabería que este Merlín de 1741 tiña ascendencia luguesa. É unha pregunta fascinante que non podemos resolver, pero sí podemos soñar. Esta idea de que podemos quedarnos en suspenso pensando as historias vai ser unha característica moi frecuente na volta de folla, así que te convido a que sigas escoitando, que te suscribas a este podcast nas redes sociais para que coñeces os novos lanzamentos e nada, benvido a esta nova aventura que pouco a pouco iremos mellorando con moitas ideas, pero por agora vai ser basicamente así, como ves, sen guión, contando unha historia e acompañándote ali onde esteas.